Pois un modelo numérico é a maior maneira de explicarlo, se cadra, a través das palabras do científico italiano Galileo, que hai 450 anos ele xa se dou conta de que os idiomas correntes pois son insuficientes para abordar certos problemas científicos, non? E, igual que se pretenderamos facer, por exemplo, a declaración da renta en números romanos, pois sería moi como para tolear, porque os números romanos non teñen esa aparataxe matemática que é necesaria, non teñen as ferramentas necesarias para abordar estes problemas. Pois Galileo decía que o libro da natureza está escrito no idioma das matemáticas, porque douse conta de que os idiomas correntes non teñen as ferramentas necesarias para abordar certo tipo de problemas. Así que o primeiro que fan os científicos é traducir os fenómenos nos que están interesados ao idioma das matemáticas, que se compón de variables, de operacións, de relacións entre variables, e iso permite analizar e abordar problemas moito máis complexos. Así que un modelo, resumindo, pode ser unha traducción dun fenómeno da vida do mundo real ao idioma das matemáticas. Pois un modelo, a fin de contas, ven a ser como unha bola de cristal. Unha maneira de que nos collamos un ordenador e que intentemos simular co ordenador o que vai pasar no futuro. Tanto no océano como, eu que sei, en materiais, se un quere diseñar unha peza para un coche e quere saber se a peza vai resistir ou non, pois pode coller esa peza e facela na realidade e probala nun coche, pero iso sería moi caro. Antes que iso, pode coller, simular esa pedra nesta bola de cristal mediante simulación numérica e ver se esa peza vai resistir ou non. E o mesmo aporta para calquera outro tipo de fenómeno.